Bueno, creo que no primeiro tempo, os primeiros 10 minutos gozamos de máis presencia en cancha contraria, de máis ocasións, de máis querer o partido. Despois nos 10 últimos minutos da primeira parte, digamos, na segunda parte da primeira, eu creo que aí perdemos un pouco a esencia de partido, e bueno, tampouco é que pasáramos moitas dificultades, pero te vas ao descanso con ese 1-0, non? Eu creo que as sensacións eran moi boas, non? E nos fixo despois no segundo tempo pois daño ese gol, non? Ese segundo gol. Pero a verdade é que o equipo marcou rápido, marcou o 2-1 rápido, e repuxémonos, non? Incluso despois dese 2-1 tuvemos ocasións claras e varios roubos para poder empatar, e ao final, pois eso, non logras meter esas situacións e te condiciona, non? E despois ese 3-1 e ao final do partido, os últimos casi 8 minutos tratamos de gestionalo con porteiro e xogador, onde, pois eso, cambiamos o ritmo de partido, estábamos cómodos, íbamos generando ocasións cando generamos algún desaxuste, e creo que esa é un pouquiño a lectura do partido. O feito de que se fixera moito traballo, moito esforzo, xogadas, pero despois non se recompensa, iso como se asimila agora? Bueno, iso é a realidade do deporte, non? Está claro que hai que saber convivir na adversidade, esta adversidade forma parte desto, e forma parte desto sobre todo para un equipo recién ascendido. O problema basicamente sería que non tuveras a fortaleza de chegar a unha cancha e plasmar o que somos como equipo, ese sería o verdadeiro problema. Agora está claro que os puntos te condicionan e te axudan e te dan fortaleza mental. Está claro que de novo na casa vamos a ter outra oportunidade, que é onde temos o noso rédito de puntos, e fora da casa é o primeiro partido que nos enfrentamos a un posible rival de Victoria, é dicir, deses equipos da nosa liga, entre comillas, non? Sacando os que xogamos fora da casa con Inter, Pozo, Barça e Xota, pois ora quédanos realmente os partidos da nosa liga fora da casa.